Seguimos dende aquí, dende este pabillón 9, dende a Feira Internacional do Turismo que se está a celebrar estes días en Madrid. Nestes minutos previos a que oficialmente presenten aquí no stand de Tour Galicia esa proposta de Barbanza Arousa, imos conversar cos 4 alcaldes que representan a esa zona para que vos adianten a todos vos, os lectores de La Voz de Galicia, cales son os seus atractivos, con que proposta chegan este ano aquí a Fitur. Xa lles adianto que nos van a convidar a unha viaxe sensorial, de experiencia, utilizando a gastronomía, entre outros elementos. Distimos conversar con todos eles, coa alcaldesa de Ribeira, María San Pedro, bo día. Que tal, María? Moi bo día. Co alcalde da Pobra do Caramiñal, José Carlos Vidal, que tal, bo día? Hola, moi bo día. A ver, quixen adiantar pouco, pero van por aí os tiros, non? Falamos dunha viaxe. Unha viaxe totalmente polos 4 concellos do Barbanza, creo que somos 4 concellos que nos entendemos perfectamente, que estamos unidos e dende logo que compartimos pois moitas cousas en común, como ese enclave maravilloso, paisaxístico, natural e ademais pois un produto de quilómetro cero que non ten parangón en ningún outro sitio. Que máis podemos adiantar? Como presidente, ademais, o alcalde da Pobra do Caramiñal, presidente da Mancomunidade, desa presentación que nos minutos, ademais, vaise celebrar. Cal é a vosa aposta para destacar como destino este ano aquí en Fitur? Bueno, o título da presentación é precisamente unha viaxe pola historia dos sabores, non? Entonces, queda moi clara cal é a nosa aposta. Apostamos por os nosos produtos gastronómicos e tamén polos nosos viños, que queremos presentar aquí precisamente en Fitur. Vamos conversar agora, de contado, regresamos co alcalde da Pobra do Caramiñal, coa alcaldesa de Ribeira, pero imos conversar tamén con cos alcaldes de Rianxo, Julián Bustelo. Hola, que tal? Boas tardes. Moi bo día. E tamén con José Ramón Romero, alcalde de Boiro. Hola, bo día. Grazas aos dous tamén por acompañarnos. Conversar con vos tamén porque dentro presentades esta viaxe. Forma parte do plan turístico da Mancomunidade. Como vai ese desenvolvemento? Bueno, vamos a contrarreloxo, pero con moita ilusión desde o primeiro momento para, bueno, levar a cabo as distintas accións que se enmarcan dentro deste plan, que se chama o plan de un nome semellante ao documental que se presentamos, viaxe a través dos sabores, como comentaba o presidente, pois a través dos nosos produtos gastronómicos pretendemos chamar a atención sobre outras cualidades do noso territorio e tamén dar a ver, efectivamente, que calquera persoa pode visitar o Barbanza en calquera momento do ano e disfrutar dunha gastronomía espectacular e tamén vivir como vivimos nós no día a día, como se consiguen, como se elaboran eses produtos, non? E ese plan de sostenibilidade turística viaxe a través dos sabores está neste momento, despois dun traballo administrativo moi elevado, pois está neste momento xa na súa fase final, na súa fase de execución, non? Recentemente xa adxudicamos unha actuación destinada a dotarnos de bicis eléctricas na comarca, tamén no caso de Boiro xa está en marcha a adxudicación do que será o novo Museo da Conserva, o de Rianxo nas próximas semanas pois tamén estará xa adxudicado, por tanto estamos nos últimos pasos dun traballo tremendo, dun traballo primeiro para obter estes fondos, despois unha vez que nos concederon este 1,5 millón de euros, pois o traballo que implica pois elaborar proxectos, licitalos, etcétera, non? Entón, bueno, moi ilusionados nesta fase final, aínda que con moito traballo, evidentemente. Bueno, moito traballo que se materializou, xa nos adiantaba un pouco o alcalde de Rianxo, pero José Ramón Romero, alcalde de Boiro, que máis pasos, que máis iniciativas dentro deste plan turístico se foron executando ou están previstas, en que máis aspectos avanzaron dentro do punto de vista turístico? Sí, a verdade é que, bueno, expliconos ao alcalde de Rianxo como en que fase deste proxecto estamos, pero, bueno, sí é verdade tamén que hai que darlle importancia, non, o labor que se está facendo con ese distintivo SICTEC, que neste momento se están adherindo 69 empresas, que xa levamos varios anos, e, bueno, e estamos vendo ese traballo conxunto, non, entre a empresa privada e as propias administración que está dando o seu froito. Estamos traballando da man dos empresarios e eu creo que iso é un gran acierto para
para a comarca, non? Estamos traballando tamén a través interno, acabamos de aprobar uns novos estatutos da propia mancomunidade, que tamén vamos a abrir un pouquiño máis a propia mancomunidade, non só enfocar a mancomunidade ao tema turístico, sino tamén aos servicios, non? Eu creo que estamos nun ano clave, nun ano de reestructuración da propia mancomunidade e que estes vindeiros anos vos vai a ver os seus frutos. E, bueno, e a nivel turístico, pois, os demais alcaldes xa estuveron facendo os avances, non? Para non ser repetitivo, eu creo que estamos no bo camiño e creo que temos que seguir traballando todos a prol do mismo obxectivo. Bueno, pues imos incorporar de novo a alcaldesa de Ribeira, o alcalde de Pobra do Caramiñal, conversando cos 4 que forman parte deste destino Barbanza-Arousa, Ribeira, Pobra, Rianxo, Boiro. Destacábanos por este lado, que sobre todo a aposta é medrar turísticamente, pero facelo sen perder de vista que o turismo ten que ser sustentable. É un pouco a base sobre a que estades a traballar, alcaldes? Sí, desde logo, creo que non queremos fomentar pois un turismo excesivo, sino que sexa sostible a través de todos esos proxectos que estamos a levar a cabo, como ese plan de sostibilidade turística en destino, como son pois todos esos sendeiros, esa aposta pola natureza e por conectar os 4 concellos tamén e que teñamos pois como ese fío conductor, non? Que neste caso pois creo que é o mar, a gastronomía, como decíamos anteriormente. Por lo tanto, eu creo que hai que ese o camiño e temos que seguir apostando pois por esa sostibilidade en Barbanza-Arousa. Creo que van a aproveitar ademais esta presenza en Fitur para ter contactos con empresas tecnolóxicas, que tamén está pois, é unha das inquedanzas, non? Deste destino, aproveitar pois, o que ofrece a tecnoloxía para implementalo tamén a través da vosa oferta turística, non? Sí, pois precisamente onte estuvemos na zona de onde están todas as empresas tecnolóxicas, mirando exactamente que podíamos aproveitar de todas estas cousas, de todas as innovacións que están presentando actualmente. E realmente hai moitas cousas que poden pois introducirse nos proxectos que realmente temos agora en marcha, non? Proxectos pois do Museo da Conserva, por exemplo, ou do Museo da Salgadura en Ribeira, ou o proxecto de realidade virtual no Paseo dos Areos, que tamén, bueno, pois entra de cheo precisamente en estes proxectos de tecnológicos que realmente nos interesa moito coñecer pois para podelos aplicar aos nosos proxectos. Son días de moitas reunións, de moitos contactos, de aproveitar pois precisamente a cantidad de persoas, non? Moitísimas que, bueno, nesta segunda xornada xa estamos vendo, posiblemente máis que onte, que no primeiro día. Son días para vos de estar presentes e de presumir, non? Sí, bueno, son uns días sinalados nos que o traballo que facemos durante todo o ano pois o vimos a compartir aquí con todas as persoas que, bueno, que queren achegarse a nosa presentación e demais. Aproveitamos efectivamente, como vende sinalado, non? Para manter pois, contactos e manter entrevistas con distintos turoperadores, con distintas empresas que ou ben neste momento pois, nos poden achegar os seus servizos ou que no futuro, no marco de futuros proxectos, futuros plans, pois que nos poden tamén orientar, non? Aquí, ao final, pois, estamos na feira de turismo máis importante do mundo, sobra con quen falar das distintas experiencias que cada un vai tendo, dos distintos problemas, das distintas circunstancias que xurden nos proxectos, uns vamos tirando doutros e tamén pois, hai que aproveitar para botar un vistazo ao tamén o que se está facendo noutros puntos do planeta, non cabe dúda, non? De tratar de coller o millor tamén do que se está facendo noutros sitios, enfocado, como se comentaba, pois nesas líneas de traballo, de seguir chamando a que a xente nos visite, pero sempre con esa sostenibilidade e apostando tamén polas novas tecnoloxías como corresponde no tempo no que estamos, non? Non é doado, non? Porque ao final destacar, alcalde de Boiro, un destino, facer destacar un destino, non? Como é de Barbanza-Arousa dentro desta inmensidade, como é Fitur, como fan ou como consiguen precisamente destacar no marco da maior feira internacional de turismo?
Eu creo que temos que estar aquí, non? Se non estamos en Fitur non existimos, non? Si é verdade que o que acaba de explicar vostede, pois isto é un mundo moi grande, pero bueno, hai que estar aquí e hai que facerse notar, non? E para eso estamos aquí e nos estamos facendo notar porque temos un produto de primeira calidade, bueno, se falaba aquí, pois produtos de proximidade, que moi poucos sitios pois poden ter esa calidade de produtos que temos na zona onde vivimos, non? Temos produtos, temos paisaxe, temos en resume naturaleza, temos un mar inmenso, temos unha serra potentísima que hai que explotar, que estamos explotando moi pouquiño a pouco e, bueno, eu creo que o temos todo e que, bueno, e que necesariamente temos que estar aquí sí ou sí. Voulle facer repetir un pouco este último, porque xa saben que estamos facendo o mesmo dende onte a primeira hora, desde que chegaba a La Voz de Galicia aquí a Fitur, falando con todos os alcaldes e alcaldesas, deses motivos, como destacan, como fan, como vos convencen a todos os lectores de La Voz de Galicia para no 2026 visitar o seu destino e non outro. Sodes 4 agora, así que, bueno, tedes certa vantaxe porque sodes 4 voces para convencer os lectores de La Voz de Galicia no fío do que comentaba o alcalde de Boiro, mirando para se queredes eles directamente ou aonde que irades, pero que destacaría desde o voso destino Barbanza, Arousa, para que un que teña dúbidas, non sei a onde vou viaxar, non sei que zona quero coñecer ou volver a descubrir, e me vou decantar por Barbanza, Arousa, alcalde da Pobra. Bueno, eu penso que a riqueza da nosa comarca está aí, é moi clara e cubre un amplio repertorio, non? Evidentemente, este ano estamos sobre todo promocionando os nosos sabores, os nosos produtos locais, pero podíamos estar promocionando calquer outro aspecto, o sea, desde o punto de vista patrimonial, somos unha comarca moi rica, tamén o somos desde o noso punto de vista paisaxístico, non? A nosa natureza, como decía, pois fai un pouco o alcalde de Boiro, non? O sea, temos o Barbanza, todos eses montes, toda esos ríos que o percorren, que son riquísimos, que forman pozas naturais, o sea, realmente eu creo que vale a pena vir a coñecer Barbanza, Arousa. Seguro que nadie se arrepentirá de facelo. Bueno, pois seguro que non se arrepinten. Un motivo máis, alcaldesa. Pois mira, eu creo que a xente que ven a Barbanza, Arousa repite. E si repite porque temos pois unha calidade de vida extraordinaria. En Barbanza, Arousa vívese moi ben. Como decían o resto de alcaldes, pois somos a capital do percebe, do mexilón, do peixe, non? Porque temos pois unhas lonxas espectaculares. Eu creo que merece a pena vir, merece a pena visitarnos. Temos un parque nacional e un parque natural, en fin, eu creo que non deixamos a ninguén pois indiferente en Ribeira, en Pobra, en Rianxo, en Boiro. Cómese ben, vívese ben e, sobre todo, temos unha xente que é moi acolledora e que somos grandes anfitrións. Non vamos a deixar que ninguén queira marchar sin volver. Seguro que aínda podes incorporar algo máis, non? Seguro que si estou convencida. Alcalde de Rianxo. Bueno, tachamos xa natureza, paisaxe, tamén gastronomía, por suposto. Podemos enjadir, además, que é un destino tranquilo, familiar, no que se pode disfrutar de todo isto que comentamos tamén, paseando, disfrutando da paisaxe e, ademais, facendo deporte, non? Hai moita xente que cada vez achega ao noso territorio con esa finalidade para, nas súas vacacións, no seu tempo de ocio, disfrutar tamén facendo deporte e coñecendo o noso territorio. Nese sentido, tamén somos unha potencia, en Ribeira con atletismo, en Boiro con remo, en Rianxo con piragüismo, no conxunto dos concellos pois hai deportistas de primeiro nivel e iso quere dicir que tamén reunimos as características para poder no tempo de ocio sair e disfrutar do noso territorio nese sentido e ao rematar pois darnos ese homenaxe que se merece con esa gastronomía e eses viños de primeiro nivel. Por tanto, paisaxe, gastronomía, sitios para disfrutar en familia ou mismo desconectando a través do deporte. Non creo que aínda quedan cosas que añadir, seguro que o fai o alcalde de Boiro, pero bueno, unha lista nada rexeitable, non, eu creo. Seguro que sí, non? E aínda que nos repitamos, pois tampouco pasa nada, non? Que hai que insistir nas vosas bondades. Sí, eu creo que temos un valor tamén importantísimo que
creo que tamén se dixo que é a nosa xente, non? Dicir, somos xente moi tranquila, xente moi hogareña e que, bueno, e que é algo que realmente a xente que nos visita pues nos traslada, non? Dicir que esta xente que cando chega e fai unha pregunta, pues vai a acompañarche hasta o sitio, dicir, bueno, eu creo que é un potencial o que temos como comarca, non? E aparte, pues a nosa xente, non? Esa hospitalidade, efectivamente, que non hai que esquecer nunca, que está representada tamén pola veciñanza destas 4 localidades, este destino Barbanza Arousa, que se vai presentar dentro de moi poucos minutos aquí en Fitur. Quédense con este lema, esa viaxe pola historia dos sabores, así que grazas aos 4 sobre todo por adiantarnos pois precisamente minutos antes de que se presente aquí no stand de Tour Galicia o que hai detrás deste destino que lles convidamos a todos a visitar. Alcalde da Pobra, grazas. Moitas grazas a vos. Alcaldesa Ribeira, grazas. Moitísimas gracias, María. Tamén grazas por aquí ao alcalde Rianxo. Gracias a vos. E o alcalde de Boiro. Moitas gracias e xa saben, ao Barbanza. Bueno, pois con esa idea que nos amosaron, a que nos trasladaron os 4 alcaldes, despedimos por aquí, coa mirada posta en Barbanza Arousa, de contado con máis vilas, máis cidades, dende aquí, dende Fitur.